Máis dun cento de atletas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia chegaránse este próximo sábado a Pobra do Caramiñal para participar no Campeonato Galego de Marcha en Ruta, unha proba organizada pola Federación Galega de Atletismo e a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza, e que conta tamén coa colaboración do Concello. Despois de bastante tempo en que non foi posible realizar ningún evento deportivo de eh pola situación que estamos a, a pasar pois é un gran placer para, para o Concello da Pobra e colaborar co, co desenvolvemento de, deste evento deportivo. Non? O campeonato vai se celebrar o vindeiro sábado pola tarde. Son distancias que, como moi ben decía a propia concelleira, pois van a estar mediatizadas pola regulamentación COVID. En condicións normais saldrían todos en grupo, pero neste caso teñen que salir de dous en dous. Eh, espaciados 20 segundos para evitar aglomeraciones. La verdad es que nos intentamos siempre poner o, o grandes que es necesario, pero tenemos esa facilidad de, porque existe esta asociación de atletismo, como también sabes, que organiza los eventos perfectamente y contamos con la colaboración de Protección Civil con apoyo de la Federación que se decide a viro no a organizar eh, este tipo de pruebas y por lo tanto la tarea de los políticos en este caso y políticas es muy doada. A carreira na que tomarán parte todas as categorías, dende de sub-10 a máster, tanto masculinas como femininas, arrancará ao redor das 5 da tarde, por un circuito habilitado ao longo da fachada marítima. As pruebas van comenzar sobre as 5 e 5 da tarde na categoría sub-12, na categoría de, de sobre unha distancia de 2 km. Eh, vai finalizar sobre as, aproximadamente sobre as 7 e media da tarde nas categorías absolutas sobre unha distancia de 10 km. O circuito é un circuito de un kilómetro, o cal dan as, as voltas reglamentarias para completar as súas distancias en cada unha das provas. Entre os principais favoritos para levarse a vitoria final na categoría absoluta, figuran os irmáns Chamosa, Daniel e Antía da Xignástica de Pontevedra.